A Asociación de Veciños San Xoán da Alameda celebrará mañá unha asamblea para escoller a xunta directiva. Unha reunión que se fará no local dos sindicatos en Chantada a partir das 8 da tarde. Teremos unha reunión para elixir unha directiva nova porque está xa cumpliu co seu mandato. Bueno, ten que renunciar, xa renunciou, vamos. Pero hai que volver a elixir outro mes. Bueno, ti eres o actual presidente, volverás a presentar? Sí, en principio sí. Vamos, a miña idea é elixir outros novos compañeiros para que xa os teño elixidos, de feito, dixeronme que sí. E bueno, volver a seguir a andaina que viñamos hasta ahora, porque bueno, hai xente que a mellor pois gustalle que eu vaya, polo menos que eu sepa, non? A mellor non son o mellor, pero bueno, se hai outros que queiran facer outra directiva, eles saben que si teñen dereito a presentar outra directiva. Se hai, pois bueno, o que máis, o que os socios mellor queiran será o que salga, non? Digo eu. Pois haberá que esperar para saber o que deciden os membros da Asociación San Xoán da Alameda, unha entidade que entre os actos que levan a cabo atópase a organización da Festa do San Xoán, coa súa tradicional sardiñada, a popular queima da bruxa e verbena, unha das festas máis populosas do concello.